Ola, que tal? Moi bo día, querida xantiña de polo mundo adiante e benvidos á playa. Hoxe non estou na miña casa, non estou na miña horta e veñemos a enseñar unha cousa totalmente diferente e chulísima. Vamos a pasar un día na playa facendo figuras de area. Iba a dicir castillos, pero non teñen por que ser castillos. E temos aquí o artificiero number one, Suso. Saluda a cámara, Suso. Hola. Suso é un artista profesional de facer figuras de area na playa. Cantos anos levas facendo figuras de area na playa? Profesionalmente nunca, pero 20 anos. Profesionalmente ningún ano, pero facéndoas así porque sí, 20. Pois eso é dun profesional. E tamén vos vou a presentar a Conchi. Conchi, saluda! Estes dous artificieros un día tomando un agua con gas nun bar decidiron argallar que cas playas tan bonitas que temos por aquí en toda a Bisbarra, pero máis no Concello de Ribeira, decidiron como non vamos a facer un concurso con toda a rapazada que queira vir cas súas familias a pasalo o día, a facer un montón de figuras e eso, a pasalo ben. Pois eso, argallaron todo isto, organizarono ben e aquí estamos en dentro do Parque Natural con todos os respetos ao que se merece un parque natural. E vamos a facer o primeiro dos que van a ser 50.000, porque lle juro moitos anos de permanencia, o primeiro concurso de figuras de area na playa da Ladeira. Estamos antes de que chegue a rapazada preparando aquí cousiñas e así, porque vai ser un día moi chulo. Conchi, que estás a facer? Estou de pinche daqui do artista. Está de pinche de cociña, é que che mandou facer o pinche de cociña? Sulfatar. Mandoulle sulfatar con agua salada do mar, non? Non me é agua chejan salada. os tomates, entón, pues, Entón, o cociñeiro que está aí intentando facer unha figura das máis chulas antes de que chegue toda a rapazada e a súa familia, todos os amigos que queiran vir. Bueno, que queiran vir non, porque hai un tope límite, estamos dentro dun parque natural e houve que facer un listado, facer as cousas ben, tomar os permisos axeitados e hai un tope, o sea. E aquí temos o cociñeiro facendo aí a maravilla e a pinche. E este é a pinche número 2. Vou a ver que me manda facer. Ten algo que facer ou pode tomar o sol? No, pode vir facer as pompas. Teño que ir traballar, así que vamos alá, vamos a pasar chachi. A ver, o mestre está me dando as instruccións necesarias porque eu nunca fixen unha figura, a ver, fixen sí, pero profesionalmente non. Vale, entón, mira. a ver, O primeiro. primeiro. Estamos nun parque natural protegido, entonces non podemos usar nada, solo agua de mar e area, e as nosas mans e estas cousiñas. Vale, Este utensilio tan extraño é un artilugio de soplar para quitar area soplando, e xa está. É que se nos lía o profesor, Bueno, líasenos, líanos. Vou chollo que isto leva tempo Pasa de po carallo. chollo, pasa po chollo. Eu non sei se sabedes o que é, que forma ten, hasta agora non o sei nin eu. Bueno, eu sí que o sei, pero non vos lo vou a dicir. Pero vou vos a ir enseñando a transformación. E agora vou traballar, porque senón esta xente bótame fora. Teño que poñer uniforme. Mirade que camiseta máis chula da organización. Para traballar. Mega protección. Ala, agora sí que xa estamos listos para o ataque. Acaban de chegar os refuerzos que eu non o conoso e acabei de preguntar: ti como te chamas para che presentar? E dime, chamase Pedro. Pedro é o segundo experto profesional en facer chismes destes, a que sí? Bueno, máis ou menos. Vainos a facer aquí unha mesa de televisión. Cuidado. Con Canal Galego. Co canal diz que vai a poñer fútbol. Fútbol, sí. Con xogadores e todo metendo penalti. Isto vai a ser espectacular, así que tendes que quedar hasta o final do vídeo.
A partir de aquí tiña un montón de imágenes bonitísimas de nenos e nenas traballando na area, acarrexando agua, facendo as súas figuras, incluso tiña como pequenas entrevistas a rapazada, aos nenos e as nenas que estaban na playa disfrutando un montón da súa creación, pero non me din conta, porque, bueno, saber sabía, pero non me din conta de que non se poden subir imágenes de nenos e de nenas na playa, en traje de baño. Entón, YouTube censuroume o vídeo e tuven que cortar todas esas imágenes, co cal só podo mostrarvos os traballos que fixeron en compañía dos seus maiores, dos seus pais, de súas nais ou de quen estivese con eles acompañándoos. Sinto moito, pero é por protección dos menores e non se poden poñer ese tipo de imágenes. Así que só vos mostro agora os traballos que fixeron, que foron moi bons. Aquí había tamén unhas imágenes moi bonitas, porque cando terminou o tempo, xa rematamos de facer todas as figuras, tiñamos que deixar a playa tal cual a encontráramos, entonces claro, tiñamos que recoller todo e desfacer as figuras. E desto encargouse tamén a rapazada, puxémolo xa todos así en fila, e a de tres deixamos que destruíran o traballo todo canto se fixara, porque a area tiña que quedar outra vez plana. Había imágenes moi chulas de nenos e nenas correndo a pisar as figuras do compañeiro, do lado e tal, pero tampouco vos las podo poñer porque son imágenes de protección infantil, porque estaban en traje de baño na playa. Entón, pois nada, téndelo que imaginar. Bueno, rematamos esta xornada tan maravillosa, chegou ao seu fin. Eu espero e augúrolle moitísimos anos, porque foi un exitazo total. Ti crees que foi un éxito? Foi o máximo, para min foi o máximo. Non esperaba tanto. Non esperaba tanto colaboración, eu vin disfrutar tanto a rapazada como aos adultos. Moitísimo nivel. Moito nivel. Pero bueno, aquí o importante era pasalo ben. Pois nada, esperamos que para a próxima edición Suso volva a emplearse a fondo, porque foi o máximo organizador, e organizar unha cousa así dá un montón de traballo. Recordo vos, o día 11 vamos a Palmeira e o día 16 en Ariño. Ti vai recoller, que eu quedo aquí co personal a explicarlle como se recolle todo, porque estamos, recordemos, en un entorno dentro dun parque natural e temos que deixar todo recolleito, as nosas figuras desfeitas, e todo como estaba, para que a naturaleza non sufra nada porque estivésemos aquí. Eu penso que máis de 100 de personas. E nada máis, miña querida xentiña, isto foi toda a xornada de hoxe. Á tarde entregaránse medallas para todos os participantes e os premios a quen ganase. Como vos digo sempre, coidádevos, portádevos ben e sede sempre moi felices.